Houve un tempo no que a xente deuselle por viaxar dun lado para outro, percorrendo longas distancias todos os días, para o que usaban coches que funcionaban con gasolina e que botaban moito fume, contaminando o ar que respiraban as mesmas persoas, os animais e as plantas. Que podemos facer? Así non podemos seguir. Tanto fume non é bom. E digo, se inventaran un coche que non botara ese fume, Sí, pero os maiores andan moi ocupados noutras cousas e non se lles dá por inventar. Pois teremos lo que facer nós. Eu teño unha idea para hacer un coche que funcione con refresco de cola en vez de con gasolina. Refresco de cola. Anda xa, ainda vai andar con auga. Pois eu penso que sí, que un coche pode andar con auga. Que dis, tío, a que non? Probamos, poñámonos máis á obra. E así uns puxéronse a preparar o coche que poidese andar co refresco de cola e outras usando a auga como combustible. Refresco de cola, fará falta algo máis. Por que non lle engadimos estes caramelos? Boa idea, será o noso ingrediente secreto. Por que non empezamos por machacalos? Iso fago eu. Machacaos ben. Ai, que pena de caramelos. Todo por o progreso da ciencia. Aquí temos o coche, aquí poñemos con cuidado a carga de caramelos. Cuidado para non perder as burbullas. Xa o temos listo. Como te irás, nenas, con o coche que dis que vai a funcionar con auga? Que un coche ande con auga, como podemos facer iso? Pois cunha pila de combustible de auga que conectamos a un panel solar. O panel solar convirte a enerxía solar en electricidade. Xa, a electricidade descompón a auga en oxígeno e hidróxeno, non? Sí, mira como se está formando hidróxeno nesta parte e oxígeno nesta outra parte. Guau! Esta pila de combustible poderá facer funcionar calquer motor cando volvamos a combinar o hidróxeno e o oxígeno para formar auga de novo. Desprenderá enerxía eléctrica e fará mover o motor deste coche. Xa o temos listo para enseñarlle aos outros. Que vai unha carreira. O noso está listo e o voso? O noso vai a ir a fume de carozo. Vamos alá coa carreira. Temos o coche con o depósito mediado de refresco de cola. Agora só falta o ingrediente secreto. Pecha, ven con cuidado. Nós só temos que conectar o motor coa pila. Axito un pouquiño ao pechar. Alá vai, listos? Pois sí, o noso tamén semella que contamina máis. Pois o noso era un proceso químico. Sí, primeiro descompuxemos auga e logo volvemos a formar. Pode que gañaseis, pero o noso ingrediente secreto é moito máis rico.